labregos asoballados, sempre fozando na terra. A terra é unha cosa que os labregos pues é de onde viven. Entonces, calquer cousa que afecte as terras, pues evidentemente non están dispostos a permitirlo. En Covas foi o máis famoso porque, bueno, tuvo unha duración importante, pero aparte deso, porque hubo enfrentamentos moi fortes con a Guardia Civil cando quixeron ocupar as terras, non? No caso das encrovas, pois era unha mina de lignitos de Fenosa que trataba de poñerse ali e que expropiaban porque salía de las narices a Fenosa e pagándolle pois moi pouco. Entón, en principio, hubo unha comisión comprada que eran asentistas e que entón estaban dispostos a pagar eso e querían convencer a poboación de que vendera por eso. Entón, hubo unha serie de xente de ali que claro, que dixeron que eso era un timo, que eso era unha estafa, pero eles eran conscientes de que tiñan pouca forza, porque ao fin e ao cabo unha parroquia hai moi pouca xente labrega e enfrentada contra Fenosa, pois xa me contarás que a Fenosa, amigo do gobernador civiles, das guardias civiles, de tal, pois non teñan nada que facer. Entón eles pediron axuda, sacaron unha nota na prensa e pediron axuda a técnicos que lles pudieran axudar. E entraron en contacto con Moncho Valcárcel, non? Entón estuvimos naquela reunión, falo desa reunión porque foi clave, foi a primeira reunión donde xa os asentistas iban a conseguir o voto de todos para vender por 4 perras aquelo. E entón fomos a esa reunión que foi no atrio da iglesia, además o cura tamén o tiñan da súa parte, e entón, pois, eles falaron esta xente, que era xente da cidade, e dixeron que, bueno, que era unha oferta moi boa, que, en fin, todas estas cosas. Pero, en ese momento, hubo un labrego dali, se chama Manolo, que tamén pidió a palabra e dixo: a mí isto me parece moi pouco, esta terra é nosa, nosotros vivimos desto, isto non nos dá para mercar unha casa fora, non nos dá para poder conseguir un traballo fora, entonces isto non nos vale e tal. Entón colleu o micrófono Moncho e tamén dixo: isto non se pode consentir, isto é unha estafa, isto tal, e pois puso a parir. E entonces a cousa foi de que esta terra é nosa e non de Fenosa. Entón a xente, a Moncho aplaudiu unha barbaridade e dixeron que nada, que non estaban de acordo con aquelo, botaron dali as casas destempladas aqueles caciquiños e entonces empezou xa unha nova comisión en o cual xa empezou a loita real contra Fenosa. Ergueronse alporizados, puxeronse en pé de guerra. Xuntouse en toda Galicia o pobo sano e normal pra remarcar coa injusticia do caciquismo feudal. Ai lara lara la la lara, ai lara lara la la. Na grande guerra irmandía participou todo o pobo, un pobo rexo que tiña marcado un camiño novo. Ai lara
os labregos tiñan por lema o blasone. Non somos oi os galegos, abaixo toda opresione. Ai lara lara la la lara, ai lara lara la la. Loita que levou sangre, sudor e lágrimas, pero que conseguiu que Fenosa se sentara á mesa do goberno civil a discutir con uns labregos. É dicir, uns labregos, unos simples labregos, sin que únicamente o asesor éramos nós, e o abogado deles, que colleu un abogado, pois se enfrentaban contra verdadeiros expertos en negociacións que tenía Fenosa, e aí se sentaron e os torearon, chegaron a torealos. Hai 20.000 anécdotas sobre estas reunións. Fenosa era imposible, a forza que tiña, de evitar que fixera o que fixo, o Mina de Linitos, pero, al final, pues, cumpliu todo este tipo de cosas, de dar traballo a unha serie de xente, de pagar o que correspondía, e Crobas foi tamén fundamental para esa toma de conciencia de moita xente, ¿no? Porque hubo manifestaciones na Coruña, donde a xente tamén, miles de personas aplaudiéndolles porque sempre todo do labrego chamaba moito a atención, porque a xente consideraba que o labrego era algo moi oprimido, ¿no? E Fenosa era a potencia, ¿no? Entón, aplaudiendo polas beiras rúas, hubo manifestaciones e logo hubo enfrentamentos por policía, e todo isto tamén foi o que decíamos dentro do movimento agrarista, que decíamos antes, que o truxo moita xente urbana cara ao nacionalismo. O 15 de 12 do 73 sale no BOE o proxecto para crear unha central nuclear en Regodela. O SOB era un intento de poñer unha planta nuclear, e en principio pues, tamén Fenosa dixo as bondades dela, e a xente pues, estaba convencida que iba a crear miles de postos de traballo, que aquilo iba a ser moi positivo para a zona. En principio a central nuclear foi ben acollida, porque era, claro, a xente que ven aquel momento que non ten información, postos de traballo. Calquer que usted que chega a unha zona que a xente non sabe máis, fenomenal, postos de traballo. A xente non ten máis información, nin xa daban, nin tiñas por que sabela, era unha cosa que se estaba iniciando, que non se oíra nada, non houbera ainda nun desastre nuclear. Empezamos a decir que eso non era así, e se empezou con unha serie de mesas redondas ou de charlas en el Valle Inclán de Lugo, unha asociación cultural. Logo seguiron en Sementeira, unha asociación cultural de Viveiro. Os labregos empezaron a ser conscientes, o sea, primeiro, que lle iban a coller as terras por tres perras, porque cando hai un proxecto de expropiación, o sea, que lle collen as terras por tres perras e encima se quedan co que sea, que xa estaban vendo que non era ningún regalo que lle querían dar ali, que máis ben era un regalo envenenado. E xa se foi cambiando a mentalidade da xente, se empezou a decir que tenía problemas de contaminación, que os postos de traballo eran na construcción, que logo iba a haber moi poucos postos de traballo de man moi técnicos que traían de fora, que iban a perder turismo, que iban a perder peixe nas vías porque o quencemento da auga. Xa como resposta grande, organizamos unha marcha sobre SOBE, donde foron milleiros de personas, marcha que foi prohibida, pero aún así decidimos facela. E, bueno, e o protagonismo meu, porque estaba ali, era da zona e era que tenía que organizar o rollo ali a nivel local, pero non porque tuviera máis
sabes que tuvera máis nada de especial que calquer outro que te tocara que fora que estaba ali en aquel momento. Fizemos o traxecto desde Viveiro a Xove, ali unos mítines de Moncho Valcárcel, e máis adiante houve outra gran manifestación e, bueno, se conseguiu que Xove tampouco, que a planta nuclear non fora posta. En Baldallo foi unha cousa, foi o da playa, eles collían marisco da playa, tamén utilizaban unha parte tamén que había tamén para como cuestión de pasto, e unha empresa apoderouse deso para dicindo que iba a facer tamén de recoller marisco, etc. Pero o que fixo era sacar area da playa para a construcción ou polo que sea, non? Entón, aí se enfrentaron tamén os labregos con eles, tamén o movimento nacionalista apoiou todo isto. Xunguido e forte, xuro con fe valentía, morrado non loita a morte, os nobres e a tiranía. Houve manifestaciones sempre moi violentas en Carballo, porque a Guardia Civil aparecía para disolverlas, e logo houve a gran batalla de Baldallo, que foi na playa, cando baixaron na playa todos esa cantidad de xente. Os irmandiños labregos tiñan por lema blasone, non somos hoy os galegos, abaixo toda opresione. E a Guardia Civil, que algunos dicen que habían bebido bastante antes, pois se enfrentaron con eles a base de culatazos, de pelotas de goma, etc. Conseguiron que a empresa se fora e que as aguas volveran a entrar na playa e a playa recuperara su valor ecolóxico e su valor económico tamén con os mariscos, non?